Esta antiga escola de Briallos, reconvertida en albergue, ten agora unha nova utilidade. Coa apertura desta cafetería serve de punto de encontro pros veciños desta parroquia de Portas. O curioso deste local é que é o único do seu tipo na zona, así que ademais de prestar servizos peregrinos, serve de centro social pros maiores e tamén de cafetería para aqueles que queran charlar un anaco. Para os veciños é importante, porque nesta parroquia levábamos 25 anos sin ter unha cafetería. Casi éramos o único pueblo de España que non tiña cafetería. Entonces, bueno, pois tamén para os peregrinos que chegaban aquí ao albergue e non tiñan nin quen lle dera un plato de sopa, había os que levar a caldas ás veces. A reconversión deste espazo en cafetería foi posible grazas a unha axuda do programa LEDER. A súa aposta a punto supuxo un investimento duns 84.000 euros. É unha pinga das cousas que se poden facer, que se fan no rural de Galicia, que se fan para dinamizar o tecido productivo e o tecido, neste caso non productivo, para apoio tamén aos concellos. Por este albergue de Briallos pasan cada mes centos de persoas. Por poñer un exemplo, no pasado setembro fixeron parada aquí 900 peregrinos, un auténtico ir e vir de xente nunha parroquia con pouca densidade de poboación e ainda por riba moi avellentada. Solo no mes de setembro pasaron 900 peregrinos por aquí, por tanto, para dar unha imaxe que nos meses fortes de verán, digamos, a cantidad de peregrinos que pasan por aquí, dado que no camiño portugués, pois alrededor de 70.000 persoas pasaron este ano 18, que está aumentando a unha media de un 10-12% cada ano, e que, desde logo, por distintos camiños, distintas rutas que se crearon e que hai, evidentemente a parada en Portas é obligatoria, e se esos 900 de setembro, non sei como podemos estar falando de que por aquí pasaron 4 ou 5.000 personas tranquilamente durante o ano pasado. Ademais deste tipo de melloras, a Xunta está a piques de lanzar unha nova liña de axudas para a posta a punto do camiño das empresas ou establecementos que se asentan ao seu carón, todo coa vista posta na gran cita de dentro de 2 anos, o agardado Xacobeo 2021.